Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Que tal, como están? Benvidos unha semana máis ao Verán Verán aquí en Canal Rías Baixas, tamén a través de Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. No programa de hoxe imos falar de viño e de enoturismo. Tamén subiremos polo río Ulla ata Padrón coa hinchadiña Branca Vela e ademais conversaremos con Míster Pontevedra, que acaba de chegar aí tan só uns días de Castellón de participar en Míster España. Pero antes de todo iso, imos poñerlle ritmo ao verán. Hoxe visítanos Javier Lagún Pontevedrés, que conquista coa súa voz. Marchamos ata o Parque da Panadeira con Juanma Lorenzo. Así é, Dani, pois nos atopamos no set do Verán Verán aquí no Parque da Panadeira e hoxe temos connosco a Javier Lago. Que tal, Dani? Javier, como vai o teu Verán Verán? Hola, que tal? Pois ben, un pouco así distinto de outros veráns, como o todo o mundo, pero vamos, intentando facer algo así que quede especial para recordar. Bueno, Javier é de Pontevedra, é cantautor, fai uns días estiveches na túa propia cidade, tocando no son de aquí, non? Como foi esa actuación? Pois foi incríble, a verdade. Tocar na Plaza de España foi moi divertido, despois de ter a referencia de tantos concertos nas festas da Peregrina, nas festas en xeral. E bueno, foi un concerto rodeado da miña xente, digamos, e de outra tanta que non coñezo, pero foi moi bonito, moi para recordar, vamos. Estamos nun momento difícil para todos, especialmente para os cantantes, e xusto nos momentos máis complicados animaches a xente desde as túas redes sociais. Como foi esa experiencia? Bueno, pois o que eu podía facer desde a miña casa para intentar axudar a xente que se quedaba na casa e tamén un pouco para axudarme a mí a mantenerme activo, a ser un pouco creativo, pois foi facer eses concertos virtuais como tantos artistas fixeron. E bueno, foi unha experiencia moi bonita. Foron 3 concertos así ao longo do confinamento e moi bonito, a verdade, moi bo recordo. Estás tamén comezando a túa carreira en solitario. Que che levou a dar este paso? Pois un pouco o momento, a idade que teño sobre todo, quero dicir, non era algo do que quería quedarme coas ganas, sabes? Dentro de 20 anos non quería pensar, pois, tiña que haberlo intentado, non? Entonces, agora ou nunca. E como están sendo os primeiros pasos? Pois de momento firmes, podo dicilo así. Bueno, tamén tes moitas cancións propias, cancións de autor. Como definirías a túa música? Pois un pouco así, canción, bueno, eu tiro bastante a balada. A veces me intento forzar para non facelo tanto, pero tiro bastante a balada. E si, un pouco podemos recoñecelo na canción de autor, no pop máis tradicional. Pois agora só nos queda escoitarte, así que damos paso a Javier Lago. Despierta el mundo en calma por una vez. Arranca las palabras de mi piel. Y aunque fui yo quien no supo entenderte, hoy me quedo con las ganas, cicatrices en la piel. Entona mis canciones al nacer. Perdona si mi voz no te deja ser. Y aunque no supe ayer jugar entre tus
tus pies, recojo las mañanas por si quieres tú volver. Despiertas con esa inocencia que tengo miedo a romper, con tu boca resistiéndose a morder, la piel intacta y un cuchillo tras la espalda, y mis palabras que ya no sirven de nada. Nunca lo supe ver, perdona si fallé, aunque te quiera no sé hacerlo bien. Recojo telarañas bajo el sol, espero que la noche me dé calor. El viento llama y no hay paz alrededor. Respira con cuidado, el día terminó. Despiertas con esa inocencia que tengo miedo a romper, con tu boca resistiéndose a morder, la piel intacta y un cuchillo tras la espalda, y mis palabras que ya no sirven de nada. Nunca lo supe ver, perdona si fallé, aunque te quiera no sé hacerlo bien. Aunque te quiera no sé hacerlo bien. Aunque te quiera no sé hacerlo bien. Pois seguimos no Verán Verán aquí en Canal Rías Baixas, tamén a través de Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. De seguido falamos de viños e en concreto de enoturismo. Visitar unha adega nesta nova normalidade é unha proposta segura e, como sempre, moi gratificante. Unha desas adegas que reabriu de par en par as súas portas con sentidiño é Martín Codax. María Garrido é unha apaixoada dos viños e, ademais, directora de marketing de Martín Codax. Que tal, como estás? Benvida ao Verán Verán. Moi ben, moitas gracias. Bueno, dicía eu que é unha proposta segura, unha proposta con todas as garantías e adentrarse no mundo do enoturismo, con reapertura, por exemplo, da adega de Martín Codax para os visitantes que se queiran achegar ata ali, non? Exactamente, nós teñamos unha preocupación importante nesta nova normalidade, era que sobre todo a xente que viñera á bodega poidese disfrutar dos servicios que estábamos ofertando nos outros momentos que os facíamos, pero dunha maneira que se sentiran moi seguros, non? Entón, eso tiñemos que cambiar pois moitas das propostas que tiñamos, nas que buscábamos moitísima máis interacción, pois moitas veces con artistas, con músicos, ou interacción con cociñeiros, con chefs, con cocteleiros, con ese tipo de actividades nas que todos estábamos moito máis con todos ese tipo de propostas, pois xa non eran posibles nesta nova etapa, non? Pero sí que eran propostas posibles aquelas que seguían pois vencellando nosa oferta enoturística pois coa zona, coa rexión, coa gastronomía, cos outros produtos de proximidade que fan esa cultura do viño moito máis aberta e moito máis completa para un visitante o uso, non? Que quere coñecer, ademais da elaboración do produto e por que ese produto é distinto, non? Ese produto é distinto por onde se fai, por un clima, por unha forma de ser, por unha proximidade ao mar, por unha gastronomía, por un montón de cousas. Entón, pois, intentamos reestructurar, rediseñar a nosa proposta para poder seguir tendo ese sentido, claro, pero intentando pois que esa oferta pois estivese adaptada á nova normalidade, esas medidas que aseguran e garanten que calquera que nos veña a visitar pois esteña disfrutando da experiencia, pero sentíndose seguro. Bueno, pois falamos, se te parece, máis polo miúdo destas propostas enoturísticas que ofrecedes este ano en Martín Codax. A primeira, esas
visitas, son visitas para grupos reducidos dun máximo de 15 persoas, non? Exactamente, nós o que intentamos é manter constantemente todas as distancias de seguridade, entón, pois, para eso, os grupos son máis reducidos e, ademais de ser reducidos, o que facemos é intentar que a maior parte do tempo podámola disfrutar no exterior, non? Que a experiencia, pois, teña moito máis que ver co viñedo, pois, coas catas e as degustacións na terraza, a parte de visita o interior da adega, pois, se limite a un tempo, pois, moi limitado e, ademais, con un percorrido moi seguro no que podemos manter todas as garantías e toda a distancia de seguridade para que esa experiencia seña segura, non? Entón, pois, bueno, pois, temos distintas visitas, temos unha visita familiar pola mañán, porque sabemos que, pois, bueno, pois, a xente que ven cos cativos, pois, queren unha visita, pois, un pouco máis lúdica, non? Na que, pois, a parte formativa seña un pelín máis corta e que a parte de disfrutar dos produtos, pois, seña un pelín máis larga. Entón, esa parte, esa visita témola pola mañán para que despois podan marchar para a praia cos cativos. Logo, pois, temos visitas, pois, nas que queren afondar un poquinho máis no tema da viticultura, entón, pois, enfocámolas máis ao viñedo, outras a parte de enoloxía, enfocámolas máis no interior da bodega, todas elas, eso sí, intentando que ao final teñan un acercamento, un achegamento aos nosos produtos, e non só os nosos viños, senón tamén os produtos gastronómicos de Galicia, non? Entón, pois, todas as nosas catas terminan con a degustación de viños nosos maridados con queixos de 3 denominación de orixes galegas, para que, pois, esa panorámica conversa global, non? Claro, esa de todo o que conversa ofrecemos. entre o produto, entre o viño e a gastronomía galega, pois, teña un poquinho máis de sentido, non? Outros anos éramos moito máis ambiciosos coas tardes do Atlántico, con fusións con chefs galegos, pois, facendo show cookings en directo. Este ano non poido ser, pero non queríamos deixar a espaldas esa parte da gastronomía que forma parte da nosa cultura e tamén do viño. Tedes esas degustacións que facedes, non, na terraza de Martín Codas, como está funcionando esta nova proposta? Claro, o que nos ocorre tamén é que temos unhas vistas privilexiadas dende a bodega, temos unha terraza moi chula, entón o que tamén víamos é que había un tipo de enoturista que non é a primeira vez que visita unha adega, non? Entón, cando xa visitaste unha adega, pois sabes, coñeces o que son as prensas, os depósitos de acero inoxidable, os controis de temperatura, entón o que tes máis interese en coñecer o produto en sí, non? Entón, deseñamos uns tipos de tasting ou degustacións para poder entrar máis no fondo e máis en profundidade en coñecer as distintas elaboracións dos viños que ofrecemos na bodega, da man dun sumiller, e non é unha decisión o show, non? É dicir, os enólogos saben moito de viño e falan moi técnicamente de viño, os guías turísticos coñecemos moito das persoas de como contar as historias, pero os sumilleres son esa figura maravillosa que teñen a formación casi de enoloxía, pero que ademais teñen esa vocación de comunicación e formación que teñen os guías. Entón, é unha figura fantástica para poder coñecer moito máis sobre os viños dunha maneira moi disfrutable e moi próxima, non? Entón, da man dos sumilleres da bodega, pois podes entrar a coñecer distintas elaboracións e darte conta de que o albariño é unha grandísima uva, non só polos viños xóvenes polos que se nos coñece, non? Senón por distintas elaboracións de viños con barrica, de viños criados con lías, elaboracións especiais procedentes de fincas e de parcelas determinadas. É unha uva tremendamente versátil e con un potencial tremendo. Dende logo, moito que descubrir nun único lugar, moitas opcións tamén para descubrir a distintos niveis de coñecemento. Supoño que a xente que non estará vendo dirá, como teño que facer? Se quero ir de visita á adega ou se quero participar nesas degustacións? O que teñen que facer é chamar a bodega, poden chamar a bodega ou entrar na nosa página web onde teñen toda a información da oferta enoturística que temos, e estaremos encantados de poder ofrecerlle eses tipos de produtos ou outras experiencias máis complexas, pois como intentar ou como facer unha experiencia dun día completo, pois pasando ademais desa experiencia na bodega de disfrutar dun día coas mariscadoras da illa ou de cambados, ou poder visitar a ría dende unha embarcación tradicional, é dicir, a nos o que nos gusta é que nos chames e que nos digas nós somos tantas persoas, gustaríanos coñecer isto do viño,
temos tanto tempo, e nos o que facemos é un traxe a medida para que poidas ter un día maravilloso e que poidas sacar o maior proveito de disfrute e de coñecemento. Falabas ti desas visitas cos mariscadoras, de se cadra coñecer o casco antigo de Cambados, que é un lugar maravilloso. Claro, cada un pode deseñar un pouquiño o que lle apetece facer e levar unha panorámica ampla da nosa contorna, da comarca do Salnés e de Rías Baixas, non? Sí, ademais que este é un ano no que viaxamos moito en familia, entón é moi chulo o poder facer un plan para o grupo de amigos ou para o grupo da familia, estar ao teu aire neste tipo de experiencias, e volvemos ao mesmo. O viño é o que é, o Martín Codax é o que é por onde se fai, é dicir, os viñedos son maravillosos por como por a proximidade que teñen o mar. Esa alma atlántica, non, de Martín Codax, non? Exactamente, pola forma de ser dos viticultores socios fundadores da adega, por esa cultura gastronómica, entón, cando a xente nos ven visitar, queremos non só contar o momento de envero da uva, non? Senón que queremos que se fagan partícipes desa cultura, desa forma de vivir e desa forma de ser, que son a que fan que Martín Codax seja o fillo do Atlántico, non? Bueno, pois dende logo unha proposta ben interesante que de seguro cativa tamén aos nosos espectadores. Falamos dos viños de Martín Codax. Ti, María, como definirías a esencia dos caldos de Martín Codax? Pois bueno, se falamos dos viños de Martín Codax en Cambados, acabo de dicilo, son fillos do Atlántico, é dicir, esa proximidade do viño do mar que golpea e que a brisa atlántica está constantemente salpicando os viñedos, fan que teña un nervio, unha salinidade, un frescor, unha viveza, que é unha marca característica dos nosos produtos, non? Eu describiríaos como eso, como frescor atlántico, e tamén como un arraigo á tradición, porque sí que cando tomamos un Martín Codax podemos entender perfectamente un albariño do Salnés, é dicir, é unha definición clara do que ten que ser un albariño do Salnés. Despois, na bodega temos outros proxectos, non? Proxectos nos que buscamos outros perfiles máis modernos, máis diferentes, ou en ocasións máis sofisticados ou un pouco máis complexos para un consumidor que está buscando coñecer un pouquiño máis do albariño un pouquiño máis extremo, non? Pois podemos falar de viños de parcela, como Xieles, viños de zona, como Arousa, viños de vendima tardía, como Galaecia, viños con paso por barrica, como Organistrum, entón aí estamos falando de outros perfiles de albariño, pero sempre conservando esa estructura de frescura atlántica, non? De nervio, desa salinidade da zona do Salnés. Falabas ti agora mesmiño de Xieles, Finca Xieles, que é un dos produtos que ofrecedes dentro de Martín Codax, e non sei, se cadra quizáis sexa a parcela máis especial que ten Martín Codax. Sí, porque ten unha historia moi bonita, porque é unha parcela dun dos socios fundadores da bodega de Benito Castelo, que ademais faleceu recentemente, que é unha das personalidades máis potentes, no? dese xerme de que fundou a bodega, unha finca moi lonxeva, estamos falando de cepas prefiloxéricas, moi arravesadas, moi bonitas, con orientación hacia o mar, cunhas vistas preciosas a porque están ali ao pé do mar, non? Non están ao pé, pero están moi próximos, e que teñen vistas ao mar. É unha parcela moi bonita, moi diferente, e que ten un viño pois con moita personalidade. Bueno, falabaste agora desa alma atlántica, temos aquí un exemplo desa alma atlántica, se cadra estas dúas botellas son quizáis as máis recoñecidas, xa te dicía agora antes de comezar a entrevista fora de cámara, son as máis recoñecidas e as máis famosas, digamos, entre o público, pero esta que nos traes aquí, esta é moi especial, non? Esta é o noso novo lanzamento, non? Este produto saiu ao mercado este ano. Así que Alma Atlántica, os espumosos levan un tempo con nós. Este ano queríamos lanzar este Alma Atlántica Rosé, que é un viño elaborado con uva mencía, no que intentamos
dar unha versión atlántica da uva mencía con ese frescor e tamén con esa marca característica do Salma Atlántica, que son ese punto goloso na boca que fan que o produto seña moi sinxelo e moi agradable ao gusto. É unha edición que acabamos de lanzar, pois estamos moi emocionados, sí, porque a resposta do mercado está sendo boísima. Eu quería brindar contigo. Pois sí, se pode ser. probamos, así aproveitamos Así tamén aproveitamos para descubrir esta descubrir nova... como se abre, mira que fácil Moi é curioso abrilo. tamén o tapón de cristal. Pero viches que fácil se abre? Sí. Nin sacacorchos, non te preocupes. Nin sacacorchos, nin nada. Deixámolo por aí. Imos probar entón este novo viño de Martín Kodax. Toma para ti. Ah, Aí. bueno. Aí está, sí. Entón, deixamos por aí. Ímolo descubrir, porque claro, este ainda non tiven oportunidade de probalo. Saúde, María. Saúde. Ímolo probar a ver como está. E que color máis bonito ten. E como moi lixeiriño, non? Moi sinxelo de beber, diría eu, non? Sí que o consumidor hoxe en día está buscando distintos momentos de consumo. Antes falábamos como de distintos consumidores, non? Parecía que había aqueles que sabían de viño e os que non sabían, Sí. non? E había viños para os que non sabían e viños para os que o sabían. O que estamos entendendo, nos, agora do comportamento do consumidor é que moitas veces o que ocorre, máis que señas un tipo de consumidor ou outro, é que tes distintos momentos no teu día. Distintos momentos, hai momentos nos que o que estás buscando é un viño pois moi estruturado, moi complexo, que acompañe pois unha comida moi elaborada, entón o que estás buscando pois é un viño pois como pode ser como un Xieles ou como un Lías. Sí. Pero hai outros momentos nos que o que queres é disfrutar, que pois probablemente son momentos que tradicionalmente estaban ocupados por unha cervexa, Claro. ou por un refresco, ou por un tinto de verán, ou por unha sangría, e por que non por un viño, non? Entón, nese momento non queres un viño con unha graduación moi elevada, ou non queres un viño moi potente, ou non queres un viño moi seco, senón que queres unha cousa máis sinxela con menos complexos, non? O sea, quitándonos os complexos e intentando buscar a parte máis disfrutable do viño. E por que non con viño, non? Porque temos que deixar ese espacio para outros Sí, produtos. para outros produtos, non? Como por exemplo, tamén sería unha opción, non? Despois dunha Exactamente. celebración dun festexo brindar, non? Brindar, parece como que os espumosos son só para brindar, pois non, os espumosos son Tamén para cualquier momento do día, pois para cando estás cociñando, cando ven uns amigos e queres facer un aperitivo, ou incluso para comer con unha ensalada ou con arroz, non? Entón, pois, neste sentido, hai unha tendencia a nivel mundial de que o rosado volve a ser unha das modas, non? Volvemos a concederlle o rosado o lugar que lle quitamos fai uns anos, porque parecía como que era probablemente un viño, pois, para mulleres ou un viño pois para un público moi determinado, non? E agora hai unha tendencia cos rosados provenzales de capa baixa de volta ao consumo destes viños, non? Entón, pois quixemos facer a versión atlántica destes rosados provenzais, aproveitando a frescura da uva mencía, que é unha uva moi chula, moi diferencial do noroeste de Galicia, do noroeste de España, de Galicia e do Bierzo. O resultado é este. Pois unha maravilla, me estabas dicindo que de momento a aceptación está sendo fantástica, non? levamos menos dun mes no mercado e estamos moi contentos, sí. Tamén esa distribución, aproveito xa para introducir outro asunto máis, a través da internet, non? Un proxecto moi potente dende Martín Kodax, que supoño que está dando tamén uns moi bons resultados, non? Bueno, nós sempre tivemos o e-commerce da bodega, a tenda online, como un servicio a maiores para os nosos clientes, para acceder a esos produtos que non son de tan fácil acceso, non? Sí que temos unha distribución, unha capilaridade pois moi potente con Martín Kodax ou con outras marcas, pero hai outros produtos como Xieles, Arousa, Galaecia, que son máis difíciles de acceder. Entón era un pouco a orixe da tenda online, sobre todo moi volcada á comercialización do enoturismo, eso sí. Con este tempo que acabamos de pasar, houbo unha revolución da venta online e sí que se notou, pero bueno, ao final son datos anecdóticos. Sí, dunhas circunstancias excepcionais, pero bueno, sí, non sei cal é o futuro a través da internet de Martín Kodax.
Pois seguiremos facendo o mesmo e seguirá sendo un servicio a maiores, pero nunca se convertirá no obxectivo, porque para nós o obxectivo é a nosa forma de ser, a nosa maneira de vivir o viño e da man dos hostaleiros e da man da restauración nacional, que son os que se están reubicando e que están facendo un esforzo maravilloso e que están facendo de escándalo para adaptarse a esta nova normalidade e que son os que debemos apoiar. O sector da restauración fundamental para Martín Codas, tamén o mercado dos Estados Unidos. E claro, neste sentido teño que preguntar pola vosa relación con aquel país, polo feito de que nos últimos meses vivimos unha auténtica treboada por dous aspectos. Por unha banda, eses arancéis de Trump, e pola outra, a crise do coronavirus agora mesmo nos Estados Unidos como principal foco da pandemia. Non sei se isto está a repercutir no voso traballo. Nos estamos, neses mercados hai unha estabilidade, porque se ben é certo que os arancéis tiraron para baixo a nosa, evidentemente, a comercialización dos viños brancos españois por debaixo de 14 grados e que foi un inconvinte. Por outro lado, estamos falando de que un país anglosaxón onde a maior parte do consumo faise na casa. Entón, o americano é un gran consumidor en tenda ou licorería, máis que en restauración. E sabedes o que pasou aquí. Cando estás confinado, pois consumes máis en casa, non? Sí. Entón, pois bueno, pois temos unha estabilidade no mercado, porque o que se perdeu por unha situación de sobreprecio provocada por unhas taxas, pois tamén se recuperou pola venta, polo consumo na casa, non? Porque a xente deixou de acudir á restauración e estuvo consumindo máis en casa. Pero bueno, é un dos mercados nos que estamos en 40 países distintos, entón nos sempre xogamos a que temos a virtude de que cando un país pois renquea un pouco, sempre hai outro que pode equilibrar, pero bueno, está sendo unha situación complexa, porque ao final a campaña de Semana Santa perdeuse en toda España, en todo o mundo, e os nosos clientes, os hostaleiros, pois están a sufrir. Bueno, María, quería aproveitar xa que te teño aquí no verán aquí ao meu carón para coñecerte un pouco máis. Nótase que és unha apaixoada, xa decía ao comezo, unha apaixoada do mundo do viño. Levas ni máis ni menos 17 anos na familia de Martín Codas e eu, claro, quería che preguntar que é para ti personalmente Martín Codas? Pois para mí é a miña casa, a miña familia, é o meu, non penso noutra cousa. Criei-me aí, crecín aí, desarrolleime como profesional e como persoa aí, é a miña segunda familia. Non podo estar máis namorada do proxecto. Pois, María Garrido, un placer terte aquí no verán. Moitísimas grazas por achegarte. Gracias a vos, espero vos na bodega, xa sabedes como vir. Por suposto, ali estaremos. Na web, no teléfono, sin ningún tipo de problema, e facemos traxes a medida para que todo o mundo poida ter unha experiencia pois moi reconfortante e moi educativa. Pois con esas propostas de Martín Codas continuamos falando do mundo do viño, porque acaba de celebrarse a festa do Albariño de Cambados nunha edición evidentemente moi diferente ao que estábamos acostumados. Tan só se puideron celebrar algunha que outra actividade, entre elas o túnel do viño e a cata concurso. No seguinte reportaxe imos coñecer a ver cales son eses gañadores. Creemos que este é un dos actos máis importantes deste ano 2020 relacionado co sector vitivinícola, por non decir, polo menos para Cambados, o acto máis importante. Tres subzonas distintas, tres bodegas de tamaño pequeño y mediano, lo cual quiere decir que en cualquier lugar de la denominación de origen Rías Baixas y cualquier bodega de cualquier tamaño son capaces y están haciendo magníficos vinos. Un orgullo, un reconocimiento para min e para a xente que traballa con nós, para a miña familia. Comercialmente, pois é o premio máis importante que hai en Galicia, desde logo. Eu diría que do mundo a nivel comercial, para vender viño albariño. Recibir un premio sempre é motivo de alegría, pero este ano, con todos os problemas
que nos están vindo a nivel de, bueno, da praga, do Covid, da caída en ventas. A parte en viña está sendo un ano moi difícil con os problemas de enfermedades de fungos, do mildio. Entón, bueno, polo menos un respiro, non? Conseguir un recoñecemento que sempre nos alegra a todos. Cando faz algo que é un pouco diferente ou non, alguén non o comprende ou tal, e tes un espaldarazo así, pois é unha axuda sempre vento a favor, non? Que no meu coñecemento probablemente este é un dos premios que máis repercusión comercial teñen ao longo da nosa xeografía, non só galega, senón que incluso tamén nacional. Más que un túnel, nosotros decimos que es un circuito este año, porque va a ser un circuito en el que en vez de hacer zigzag en las mesas, vamos a hacer como un circuito para tener una entrada y una salida, para que siempre la gente tenga una misma dirección. Todo lo que es el programa de mesas y de bodegas que tenemos participando están en códigos QR que la gente las puede descargar sin problema. Y bueno, al tener una persona en cada mesa asistiendo al público, nos hace que nos formemos más en cada bodega, saber un poquito más las especificaciones de cada vino. Este año que no había casetas, hizo posible que todo el mundo que quisiese conocer de cerca el trabajo de los bodegueros de Rías Baixas lo tuviese a su disposición. Fue bastante gente y es algo que nosotros vamos a continuar haciendo porque realmente entendemos que es una de las cosas importantes de esta semana del albariño campador. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide albariño Rías Baixas. Pois xa estamos de volta no Verán Verán e vai sendo hora de falar de comida. Propóñolles un menú para ir á praia diferente, saboroso, sinxelo de preparar, pero algo máis elaborado que o típico bocadillo. Marchamos ata o Obradoiro de Hostalaría da Mancomunidade do Salnés, onde nos teñen preparado un menú de 10 para vir á praia. Xeralmente, cando imos á praia, sempre collemos o primeiro que se pode facer e tiramos. Pero ir para a praia non é excusa para comer ben, non é certo, Paco? Por suposto, por suposto. Nos aquí o que presentamos hoxe é unha variedade, sobre todo de produtos que podemos encontrar tranquilamente na casa ou na nosa horta, non? A base de verduriñas e outros ingredientes que tamén son moi importantes. Evitamos o que é a típica empanada, a típica tortilla que solemos levar sempre, non? Pois esta é unha cremiña fría, moi típica, sobre todo para apagar a sed, é un gazpacho, na cal vamos a engadir pois, dúas frutas, que sería o que sería a fresa e a sandía. Entón, o que vamos a facer, en primer lugar, é, vamos a triturar todo en Thermomix, vale? Presentamos encima do plato, e xa temos o noso gazpacho, super fresquiño, con produtos o que falamos, sempre que encontramos na casa, fácil, ou na nosa horta tamén, vale? A segunda temos unha ensaladiña, unha ensalada campera a base de pimento roxo, pimento verde, vai a botar patata, ovo cocido, atún, leva un poquinho de atún, tomate, aceituna verde, aceituna negra e logo simplemente aliñámoslo con aceite e vinagre e un poquinho de mostaza e quedanos unha ensalada super refrescante tamén, fácil de elaborar
que aquí escapamos un pouquiño do que sería a lechuga, tomate e cebola, non? Que prepara todo o mundo, non? El compañero Adrián de Sala va a acompañarla con una sangría de cava con frutos rojos. Un poco de brandy, una parte de brandy, una parte de vermú rojo. También la acompañamos con un poquito de Cointreau, un licor de naranja. Y esto ahora, la sangría, la rematamos con el cava necesario, la adornamos. El resto lo meteríamos en la botella y ya también listo para la playa. No podemos irnos sin una sangría que nos refresca y nos entra muy bien con el calorcito. Bueno, este é un tartar de pulpo. Aquí o que intentamos, bueno, é unha pregunta que me suelen facer moito, non? De pulpo para levar para a playa e tal? Por si, aquí temos uns rachos de pulpo, pero podía ser a cabeza, as puntas do pulpo que nos sobrou, pois mira, tomamos unha cea, tomamos unha festa, sobrounos un pouco de pulpo, e o que fixemos é que lle queda fantástico para esta receta. Ocurrió que podía maridar bien con un mojito de cava, algo original creemos, y además lo probamos y está muy bueno. Despois do salgado que estivemos preparando, algo dulce, en este caso unha macedonia de frutas. Como o resto das verduras, temos fruta ali no fruteiro na casa que a veces se nos están estropeando e, jolín, facendo unha combinación do que atopemos, aquí temos unha variedade, pero 4 ou 5 frutas que teñamos ali no fruteiro. Bueno, pois por agradar todos estes pratos e estas bebidas tan deliciosas que nos fixeron os alumnos do Obradoiro da Hostalería do Salnés, teño aquí a directora, Puri, impresionante, ten toda unha pinta extraordinaria. Sabrá mellor, moitas gracias. Ahora vamos a proceder a guardarcho na nevera para que efectivamente te podes ir á playa. Ben hidratado, fresquiño, como dixeron meus compañeiros, é saudable. Pois vamos ir agardando todo, que ten unha pinta, como decía, extraordinaria. Pois Dani, hoxe me vou pa praia estupendamente e cunha comida moi rica. Ata logo! Bueno, pois a ver se Juanma nos deixa algo para os demais, porque dende logo tiña toda unha pinta maravillosa. Sobre todo esa ensalada de polo que me parece unha proposta fantástica para un día de praia. Moitísimas grazas aos amigos do Obradoiro de Hostalaría da Mancomunidade do Salnés por abrirnos as portas da súa casa. Deixamos a gastronomía e falamos agora de lecer pensado para a mocidade, porque aquí en Sanxenxo acaba de reabrir a casa de Don Fernando, un espazo polivalente pensado para as actividades relacionadas coa xuventude e tamén co mundo do deporte. Estes días andan a organizar un obradoiro de videoxogos e da man de Juanma imos coñecer máis propostas deste lugar. Pero hoxe definitivamente é o día de apertura oficial de que se vai ser unha realidade, espero que para sempre. Por que? Porque aquí vai a estar a parte da Concejalía de Servicios Sociais, Deportes e Xuventude. O de deporte vamos a ter aquí o técnico de deportes todos os días a disposición de todas as persoas que necesiten aclarar calquera dúbida ou tramitar calquer papel, calquer subvención. Nos vamos a estar aquí disponibles de luns a venres, de 9 a 2 da tarde. Pois eu sinto-me, a verdade, moi orgulloso, é un proxecto no que desde que entrei aquí pois estou traballando con moita ilusión e moitas ganas, porque vexo que cada vez os xóvenes necesitan máis isto de interactuar entre eles, non só as redes sociais, sino de estar o día a día xuntos. Pois é un proxecto que temos traballando con eles e nada, ahora co tema este do Covid e todo, pois estamos sensibilizándolos bastante no uso da mascarilla, da distancia de seguridade, estamos facendo moitas proyeccións e tamén teñen aquí unha aula de gamers, pois bastantes actividades todos os días. Casi todos son obradoiros ao aire libre no xardín, por a seguridade, gamers, é un grupo de mozos e mozas que lle gustan os videoxogos
e que normalmente pues, estaban soos na casa en que non se relacionaban, e aquí conseguimos que se relacionen. Hai máis de 18. Actividades que facemos son de fotografía, obradoiros de fotografía e saídas para fotografiar, para que coñezan o entorno, a contorna e demais. Faremos cursos e outro tipo de actividades de lecer que sí tamén son necesarios, ¿no? Como pequenos concertos, exposicións de fotografía e arte para que os mozos e mozas podan ensinar o que fan, porque hai moito valor e moito talento aquí no Concello de Sanxenxo e creemos que é importante tamén darlles un espazo. Pois seguimos no Verán Verán aquí en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle, Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Dicía a Rosalía que hinchadiña branca vela entre os millos corresoa, misteriosa pura estrela, dillo vento en torno dela, palomiña, boa boa. Bueno, esta estrofa de Cantares Gallegos fai referencia ás dornas que subían o río Ulla, unha escena que se conmemora dende o ano 2013 coa denominación de hinchadiña branca vela e que este ano puido celebrarse, iso sí, dun xeito diferente. Temos aquí connosco a Anxo Angueira, presidente da Fundación Rosalía de Castro, e a Eduardo Ribo, que entre outras cousas é fotógrafo. Moi boas e benvidos ao Verán Verán. Hola, boas tardes. Bueno, poñémonos antes de nada en contexto. Anxo, explícanos un pouquiño como xurdiu isto da hinchadiña branca vela aló polo 2013. Pues, conmemorábanse os 150 anos de Cantares Gallegos. Entre as múltiples iniciativas que se fixeron, unha delas foi unha exposición, penso que extraordinaria en Vigo, pois unha delas foi esta, non? Unha homenaxe da xente do mar, unha homenaxe das embarcacións tradicionais a Rosalía a partir deses versos que ti recitabas, non? Esa escena náutica de Rosalía de Castro. Era unha homenaxe, eu creo que merecida, porque a cultura galega non só é o mundo do agro, tamén é o mundo do mar, non? E ela deixou esa estampa náutica dunha vela tradicional e, ademais, no momento da súa morte, tamén, bueno, non é ningún mito, sabemos pola súa filla que foi verdade, pediu aquilo de abrir a fiestra que quero ver o mar. Bueno, pois, de alguma maneira era devolverlle ese mar tamén a Rosalía. Porque a cuestión mariñeira, a cuestión do mar está presente tamén na vida de Rosalía, pero tamén na súa obra está presente, non? Home, a súa primeira novela titúlase La hija del mar. O mar ten unha importancia simbólica extraordinaria. Pero aparte diso, non? Ela deixounos esa escena que se produce na ría de Padrón, é dicir, ese río Ulla navegable que enche de bala cas marés da Arousa. Entón, que é mellor que devolverlla, non? Feita a realidade, cas velas tradicionais hinchadas de vento, subindo pola ría de Padrón, polo río Ulla, polo Sar, porque de feito chegamos ata o Espolón, onde está a estatua Rosalía, ali facemos flamexar as velas mentre soa a antiga marcha do Reino de Galicia, baixamos corremos. A verdade é que é un momento que non é porque sexa algo da Fundación, no que participan o mundo do mar, os mundos mariñeiros da vela tradicional, o mundo da cultura tamén unido, non? O mundo da cultura, arredor da estatua Rosalía, un momento que para os padroneses tamén chama poderosamente a atención. Ademais é algo moi plástico, que visualmente chama moita atención. De feito foi Eduardo Ribo, que ademais é por el, é mariñeiro, tamén navega, fixo este libro de fotos da hinchadiña desde dentro, como unha persoa que o vive. Precisamente, introducimos a Eduardo tamén na entrevista porque este ano, evidentemente, co coronavirus non se puido celebrar, como ven sendo dende o ano 2013, esta iniciativa, esta suba das embarcacións polo río Ulla e tamén polo río Sar, pero hai unha publicación, Eduardo, que ti te encargaches de elaborar coas túas fotografías, non? Así é, este ano podemos presentar este libro que editou dunha forma tan excepcional a Fundación Rosalía de Castro e que recolle fotografías que eu fixe durante as 7 edicións da
da Hinchadiña Brancavela, dende 2013. Non sei se xa tiñas en mente facer esta publicación antes do coronavirus ou se cadra a COVID-19 precipitou que te animases ao lanzamento deste exemplar. Non, a realidade é que a Fundación tiña intención xa de editar o libro, penso que con anterioridade, de feito penso que foi un xesto valente por parte da Fundación, porque é unha inversión grande, un fotolibro é unha inversión que incluso maior que un libro convencional polas características. E a Fundación depende moito das entradas de público, por exemplo, para financiarse, e isto quedou moito, e a pesar diso, eles tiveron a valentía de seguir adiante co proxecto, e o proxecto desenvolveuse como estaba previsto desde o comezo. Xa nos comentabas ti que é unha escolma das 7 edicións que se puideron celebrar con total normalidade desta Hinchadiña Brancavela, unha escolma na que podemos atopar diferentes tipos de estampas, non? Diferentes seccións con diferentes momentos desta iniciativa, non? Exacto, eu, aquí fago unha especie de truco e misturo as fotos dos 7 anos como se foran unha única navegación, de xeito que o lector, incluso o lector que escolleza a Hinchadiña, pode sentar diante do libro e facer o percorrido con todos os mariñeiros, dende a súa saída ata a remontada do Ulla, do Sar, a homenaxe a Rosalía, incluso a celebración que se fai despois e o regreso. Tamén moitas imaxes, máis alá desas espectaculares imaxes que eu xa tive en ocasión de estar mirando un pouquiño, tamén moitos xestos de irmandade, non? De amizade, de conexión entre o que dicía agora Anxo, non? O mundo do mar, o mundo das embarcacións tradicionais co mundo da cultura, non? Sí, claro, o mundo da vela tradicional sen o factor humano non sería nada, e tentei, na medida do posible, tamén retratalo, ainda que non é sinxelo, pero bueno, sí que é verdade que o feito de navegar con eles, pois axuda, claro. Estamos a falar dunha publicación que ten máis dun cento de imaxes, desas 7 edicións, é dicir, non perdeches ninguna desas 7 edicións, Eduardo. Afortunadamente non tiven que perder ninguna. E fixeches ese proceso, digamos, documental, non? De ir capturando coa túa cámara nestas 7 edicións, pois moitos deses momentos que se viven nesta Hinchadiña Brancavela, non? Exacto, quizá nas primeiras nin era consciente de estar fotografiando este libro, sí, documentando, pois vela tradicional, como tiña feito en outras ocasións, pero sí, tiña desde o inicio a intención, non, de documentalo, incluso desde antes, pois algunha vez que navegamos en solitario, xa ca Dorna de Anxo, antes de Hinchadiña, investigando o río, tratando de atopar as canles para subir, todo iso xa fotografiei. E ao principio non sabíamos que iba a ter tanto éxito en Hinchadiña, que iba a ter 7 edicións. Na primeira, pois, eu non pensaba neste libro, pero sí que fai 2 anos, ou mellor outra xa, me decatei de que había un material documental interesante e que, os medios audiovisuais son bons para difundilo, pero tamén me gustaba preservalo, porque penso que igual que se olvidou a vela, que a navegación de fai anos, gustaba preservar estes momentos, e penso que a mellor maneira de preservalo é ca impresión, ca publicación en fotolibro. Digamos que nesta publicación conseguiches xuntar dúas das túas paixóns, por unha banda a fotografía, pola outra xa avanzaba hai un intre Anxo ao teu gusto, a túa afección pola vela tradicional, porque ademais aquí en Arousa formas parte, se non me equivoco, da Escola de Navegación da illa, da Escola Dorna, non? Os dous somos socios de Dorna, Anxo ademais é patrón dunha Dorna, da Roxiña, desta Dorna que está na portada do libro. Sí. E eu teño a fortuna de acompañalo como proel moitas veces nas regatas do circuito aquí detrás das nosas costas, pois temos participado en regatas. Unha ría que dende logo se presta non para navegar, non? Bueno, Anxo, este ano, xa o comentamos ao principio, sí que se puido celebrar a Hinchadiña Brancavela, máis alá da publicación deste libro recompilatorio das outras 7 edicións, pero sí que houbo embarcacións, polo río Ulla e polo Sar, se non me equivoco, non? Sí, foi realmente especial. Outros anos viñan embarcacións daqui, de Portonovo, viñan embarcacións da outra banda, de Marín, da ría de Vigo, do Ío, de Bouzas, viñan embarcacións de Muros, de toda a ría de Arousa, pero este ano non puido ser. As condicións non se daban para facer unha hinchadiña de 20 tantas embarcacións, pero houve algo extraordinario para min, para todos, creo. Subiu un milagre de embarcación que é o Pigüeiro, unha embarcación reconstruída, feita a partir de embarcacións desaparecidas hai 120 anos na Guarda. Os vellos volanteiros, embarcacións grandes dunha vela enorme, embarcacións que iban á plataforma, que saían 20 millas afora da costa. Pois esa embarcación denominada Pigüeiro polos guardeses leva unha vela, puxéronlles unha vela ca imaxe de Rosalía, con un dos lemas de Rosalía, Eu son libre.
estaban de algún xeito ofrecidos a viren a Padrón, a subiren a facer a hinchadiña, e dixeronme, mira, Anxo, non haberá hinchadiña este ano, pero nós imos subir. Entón, aproveitamos iso, acompañámoslo 2 horas, e ela subeu o Piueiro, unha embarcación. Bueno, eu creo que nunca subiu hasta Padrón unha embarcación das características dunha eslora de case 20 metros, é dicir, e cun mastro tamén impresionante, pero fixeron especial, ademais, de tal modo que se pode abater para pasar por debaixo das pontes. Foi realmente emocionante ver esa embarcación ali en Padrón ao pé de Rosalía, izando a vela, claro, pouco a pouco, porque unha vela de máis de 100 metros cadrados, non? Bueno, foi realmente extraordinario ali que a imaxe de Rosalía. Non houve unha hinchadiña convencional, pero houve esta hinchadiña, ademais arroupada por este libro de Eduardo, que é un libro magnífico polo que nós apostamos, porque detrás hai un traballo monumental, unha paixón, ademais, de Eduardo pola fotografía e polo mar, que creemos que é o mellor que lle podemos ofrecer a Rosalía de Castro. Nós estamos aquí para facelo. Claro, supoño, Eduardo, que tamén esta típica hinchadiña tamén foi capturada, non, coa túa cámara, non? Sí, efectivamente, ali estivemos. E hai unha foto, a verdade, que eu creo que é moi simbólica. Supoño que o contraste, non? O ver as imaxes dos eventos habituais, os que estábamos acostumados, a ver esta hinchadiña post-Covid, supoño que a ti, como fotógrafo, sí que te resultou un pouco impactante, non? Sí, eu creo que estéticamente foi totalmente diferente e penso que, sí, marca mellor tamén un ciclo novo, non? Na hinchadiña esta edición. Sí, foi impactante, pero foi tamén, como di el, moi emocionante, moi fermoso, esa vela inmensa con esa estampa de Rosalía e o lema Eu son libre. No momento que se foi ali en Padrón, foi un momento de moita emoción. Bueno, dende hai uns días xa andas a presentar o libro en diferentes puntos da nosa contorna. Preguntoche un poquinho como está indo esa aceptación por parte do público. Pois eu penso que ben. De momento tivemos unha presentación en Padrón, mañá presentaremos na Illa da Arousa. Eu, o que recibo da xente pois é unha boa impresión. Agardo que a todos lle guste, que disfruten e que o libro teña unha boa aceptación. Teño entendido tamén, a ver se non me equivoco, que estas imaxes tamén nacen coa idea de converterse nunha exposición. Sí, de feito a exposición está montada e xa se expuxo en diversos lugares. Estuvo en Santiago de Compostela, estuvo no auditorio da Illa da Arousa, no Concello de Dodro, onde nós somos. E, bueno, posiblemente este mes tamén en algún lugar máis. E, bueno, iremos informando. Como dobre oportunidade, non, para os espectadores, ademais do libro tamén hai esa exposición que anda percorrendo o país, na que podemos ver tamén esas imaxes da hinchadiña. Bueno, Anxo, quixera aproveitar, xa que estás aquí connosco no Verán, para preguntarche, quero dicir, pola Casa Museo de Rosalía en Padrón, que reabriu xa as súas portas a comezos de xuño, unha vez superada a peor parte da crise sanitaria. Que medidas tivechedes que implementar na Casa de Rosalía para poder reabrir? Pois as lóxicas, as exixidas neste contexto, non? De manter un determinado número de visitantes por espazo interno e no conxunto. Bueno, as medidas de higiene, das máscaras, dos hidroxeles, non? Son as medidas que hai que... De todos modos, tivemos algún acto, non masivo, pero tivemos un acto fora, temos esa posibilidade. A posibilidade de aproveitar os espazos abertos. Claro, espazo aberto neste tempo, además do verán, e o día 15, que é o día que ali se conmemora a morte de Rosalía de Castro, pois foi un acto, claro, pero dispuxemos as cadeiras de tal modo que... Eu creo que a situación é delicada, pero non por iso debemos de quedar paralizados, non? Hai que moverse. E ademais, eu quero convidar a xente a que neste tempo visite precisamente a Casa de Rosalía, porque é un momento en que non hai grandes atascos, non hai aglomeracións, pódese facer unha visita, digamos, tranquila, non? Tanto pola casa, como insisto, pola horta, que tamén merece moito a pena. Eu quero convidar a todos, as medidas higiénicas están tomadas, é un momento moi axeitado para
visitar a casa. Pois unha visita máis que recomendable a chegarse ata Padrón, ata a Casa da Matanza, para coñecer non só esa casa, que xa de por sí é unha casa espectacular, tamén ese xardín e toda a historia que agocha no seu interior. Quería te preguntar tamén polo futuro que se abre agora para a Fundación Rosalía de Castro nesta nova normalidade. Que ten por diante a Fundación agora mesmo? Bueno, nós empezamos antes deste contexto a traballar nun esforzo, está aquí Eduardo que acaba de facer un libro, é un bo exemplo para ilustrar isto que quero eu dicir aquí. A Fundación está empeñada en recuperar as súas raíces, as raíces que a vinculan a un esforzo xeneroso e común. A hinchadiña xa é un esforzo xeneroso de moita xente do mar, non é doado levar unha dorna ata Padrón, aí fai falta unha intendencia, un esforzo, remolques, etc. Esa xente do mar faino por Rosalía. Pois na Casa Rosalía queremos recuperar esa raíz que vimos. A Casa Rosalía foi comprada polo esforzo de todos, a Casa Rosalía tamén se mantén de alguna medida polo apoio de moita xente, por iso creamos a rede de amigos da Casa da Rosalía, amigos e amigas, protectores, mecenas, non? Eduardo é un bo exemplo de amigo da Casa Rosalía. El fíxose protector da Casa Rosalía con a achega económica anual e, ademais, este libro que el fixo con un esforzo artístico e tamén económico pola súa parte, é un libro que el cede os seus dereitos á Fundación. Por lo tanto, é un xesto dunha xenerosidade extraordinaria, xa non só porque el como persoa, que eu coñezo perfectamente, é un home xeneroso, sino porque é xeneroso con Rosalía de Castro, coa causa de Rosalía de Castro. E no que estamos agora. Entón, estamos pasando o Covid e todo este problema gravísimo que hai na cultura en xeral, na cultura galega, para nós tamén. Non hai un movimento que tiñamos antes de visitas e vendas, pero estamos sobrevindo grazas a este apoio que estamos tendo dos amigos e amigas. Por iso tamén quero aproveitar para convidar a todo o mundo a que se faga, é moi fácil a través da nosa páxina con a chega económica anual, que tamén ten as súas ventaxas, que se faga amigo ou amiga, que nos apoyen, porque a causa de Rosalía é a causa de todos nós. Bueno, de seguimos coa segunda actuación do noso convidado de hoxe, de Javier Lago. A mí só me queda agradecervos, Anxo e Eduardo, que viñeredes hoxe ata aquí, ata Sanxenxo, para falarnos de Rosalía e da hinchadiña Brancabela. Así que agora, se os parece, collemos as nosas copas de Martín Kodax e brindamos... Saúde. Por Rosalía de Castro. Por Rosalía. Por Rosalía. Ten cuidado que no nos oigan, que si lo hacen empezaremos a correr. Ten cuidado que no nos vean, que si lo hacen huiré dejando la puerta abierta. Roza mi piel en silencio, respira muy cerca de mí. Siento tu voz en mis huesos, se hacen mil pedazos sin ti. Ten cuidado que no nos sientan, que el viento sople de cara y nos dé media vuelta. Ya se ha ido la luna llena, yo te la guardo con cariño hasta que vuelvas. Roza mi piel en silencio, respira muy cerca de mí. Siento tu voz en mis huesos, se hacen mil pedazos sin ti. Roza mi piel en silencio, que sepa el diablo que has vuelto. Y aunque esto haya sido un secreto, no vislumbro un camino sin ti. Sin ti, sin ti.
sin ti. Ten cuidado, no hables alto, que hoy la noche espera despierta por ti, por mí. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Aquí estamos de volta e é o momento de coñecer a candidata desta semana a converterse na praia deste verán-verán de 2020. Esa semana pasada descubríamos Paxariñas, hoxe é a quenda de Canelas. Pois hoxe veño moi contento a praia con esta comida tan deliciosa e saudable que me regalaron os alumnos e alumnas do Obradoiro da Hostalería da Mancomunidade do Salnés. Así que, sin máis, invito vos a que coñezades a praia de Canelas. Tengo que hacerlo más lento, es necesario hablar de amor, necesito tu corazón. Pues nos encanta, mira, el agua cristalina, el agua es fantástica, una temperatura excelente. Es familiar, es pequeñina, es buena. Encantados, una playa preciosa, el agua cristalina, parece que estamos en el Caribe gallego. Pero sobre todo las vistas, el agua cristalina, las dos rocas que salen cada lado. Que todavía es un poco salvaje. Tranquiliza tu mente, te haces más caliente, ya estás dudando. Ofrece, pois, o paraíso con estas vistas, co que ofrecemos aquí. Isto é o paraíso. Pois pode tomar pizzas, paninis, bocatas, pode tomar bebidas, patatas, xeados, o que queiran, a verdad. Estoy perdido en tu belleza, quiero que seas mi princesa. La gastronomía que hay por aquí, por cerca de Porto Novo, y que no hay mucha gente, que eso está muy bien. Puedes tomar aquí algo, no hay nadie. Praia, mar, beber un café, apañar sol. La playa, el mar, que es espectacular, y de aquí la gastronomía. El marisco y el pescado, increíble. Podemos explorar, pero no hay obligación. Nunca lo sabrás si no te arriesgas. Un saludo para Verán Verán. Un saludo. Un saludo para el Verán Verán. Hola. Un saludo para Verán Verán. Un saludo para Verán Verán. Un saludo para Verán Verán. Pues aquí tenemos 3 tipos de pedaletas, el de tobogán grande, tobogán pequeño y sin tobogán. Tienen que salir por el canal y luego libremente, pero siempre viendo la playa, ¿vale? Para que los socorristas, sobre todo, tengan todo controlado. Estoy cansado de la situación, estoy cansado de esta obsesión. Que nos hemos podido tirar también en el tobogán y sobre todo que hemos visto el mar. Y también hemos salvado una mariposa. Pues se pasa un rato bueno, hombre. Estamos allí, se tiran y lo pasamos bien, ¿verdad, Antonio? No quiero conocerte más, no quiero amarte más, no más. Hay 1.000.000 de razones para despedirse.
está respetando todas las normas que hay, la gente paseando, mascarilla, entrando, saliendo, muy contento con la gente porque aquí la verdad es que están cumpliendo bastante bien todas las normas. É que Sanxenxo é unha terra estupenda, maravillosa, pues toma el sol porque, a ver, tenemos que ponernos morenos y tal. Traer, por ejemplo, un Optimis, un barquito así, lo utilizamos para navegar. Vamos al agua, disfrutamos, ¿sabes? Pois bañarnos e pasar o rato. As vacacións son po que son. 3 ou 4 voltas por un lado e por outro e vía. Porque a mí xa me chega ben porque teño arriba do 80 xa, entón xa me afloxou a gasolina, non sabes? É todo bueno, todo buenísimo Sanxenxo. ¿Qué quieres? Yo no quiero entenderte más, yo no quiero conocerte más. Bueno, Dani, pois despedímonos por hoxe dende este paraíso galego. Agora quedamos aquí gozando destas pedaletas. Ata logo! Pois nada, hai que ver, Juanma, que ben o pasa o noso compañeiro na grabación destas reportaxes. Deixámolo que o pase aí en grande neses tobogáns e agora a decisión está nas súas mans. Son vostedes os que teñen que decidir que praia pasa a seguinte fase, Paxariñas ou Canela. Xa saben que este verán aquí estamos a buscar cal é a praia do 2020 deste Concello de Sanxenxo. Poden ir votando a través do Facebook do programa. Mentres van entrando aí no noso perfil, nos damos de paso ao noso seguinte convidado. Del podemos dicir que é un home guapo, pero hai moito máis alá da beleza. José Andrade, Míster Pontevedra 2020, que tal? Benvido ao Verán. Encantado. Bueno, este ano está sendo, este verán, moi movido para ti, porque acabas de chegar hai tan só uns días de participar no Míster International Spain, o que ven sendo de toda a vida o Míster España. E, bueno, preguntarche, primeiramente, como foi esa experiencia? Pues fue una muy buena experiencia, la verdad es que encantado de haber estado allí con mis compañeros, fue increíble, la verdad, repetiría sin duda. Bueno, eu quero coñecerte un pouquiño máis e por eso teño que buscar algún que outro dato. Primeiro, a túa idade? Tengo 28 años. 28, tes dous menos que a min, vale. A túa altura? 1,88. 1,88, o sea, 18 centímetros menos que a min. De onde es? De Pontevedra. De Pontevedra capital, vale. Sí. Que relación tiñas ti con este mundo dos certames de beleza antes de presentarte? Pues nada, nunca había hecho nada de moda, ni de pasarela, nunca había dedicado nada de esto. Daquela como foi que entraches neste mundo? Como te converteches no candidato a ser Míster Pontevedra representando a esta provincia? Pues a través de la red social Instagram, el director de Míster Internacional España se puso en contacto conmigo, me comentó un poquito cómo sería pues, el certamen, etcétera, y bueno, pues lo que me dijo me gustó, me convenció e acepté ser representante de la provincia. E ao final nestes tempos o tema das redes sociais axudan para visibilizarse e tamén para este tipo de cousas, non? Sí, en mi caso sí. Bueno, ti cando eras pequeno, non sei, o típico que che pregunta a túa tía, a túa avoa, que queres ser de maior, José? Non sei, ti dicías, José, quero ser Míster Pontevedra. No, está claro que no, ese no era mi sueño ni era algo que me hubiese planteado, incluso pues cuando me lo ofrecieron me quedé un poquito sorprendido. O sea, que pensaches, ¿no? Un pouquiño, ¿no? Antes de presentarte. Sí, ¿no? Porque no tenía ninguna información de este tipo de certámenes ni nada de esto, entonces pues me informé un poquito y bueno, pues al final acabé yendo allí y bueno, pues... Non sei se cadra por un certo, bueno, que dá certo respeto, non? Presentarse ante o público, ante o xurado. Al no tener ningún tipo de experiencia pues en temas de pasarela, de fotografía, etcétera, pues siempre vas un poco como que no sabes qué te vas a encontrar allí, ¿no? Claro. Y bueno, al final busqué un poquito de información, hablé con algún compañero, etcétera, hablé de nuevo con el presidente y pues aceptamos y bueno, genial. Bueno, volvendo de novo a ese certame, celebrouse aí nada, uns días en Oropesa del Mar, en Castellón, e claro, vimos a todos os candidatos, a todos os míster, claro, nesta nova normalidade, desfilando coas máscaras. Non sei que tal sensación vos deixa este certame nesta nova normalidade? Bueno, era obligatorio el uso de la mascarilla, fueron muy estrictos con eso en todo momento, a nosotros no nos gustaba y bueno, somos los compañeros al final, pues quieres mantener ahí una relación pues más cercana con ellos, estás más cerca y eso, pero con las medidas del COVID era imposible y nada, tuvimos que desfilar así, nos sacábamos solo la mascarilla cuando íbamos caminando nosotros solos y luego nos la teníamos que poner. Bueno, ainda que ben o merecías, non levaches o título, non trouxeches o título para casa, non o trouxeches para Pontevedra. O novo Míster España é Manuel Romo, extremeño, un candidato que, aparte, trouxo o certame certa polémica, sobre todo por esa fotografía que lle quitaron dende a organización, anunciando, non, ao gañador, unha fotografía se cadra
un tanto desafortunada, no que el non salía, digamos, ben de todo. Non sei ti como ves toda esta polémica que se armou en torno ao gañador. Bueno, como digo yo, todos tenemos una foto que no salimos bien, salimos una foto pues desafortunada, como bien dices. Él es un chico espectacular, 1,90 m, un chico preparado, un chico guapo, con un pelazo, con buen físico, que sabe hablar idiomas. Yo lo que digo es que un míster no es solo una imagen exterior, sino que también una imagen interior. Tenemos unas pruebas físicas, tenemos una entrevista con un jurado, tenemos diferentes pruebas, ¿no? Que lo que se busca en un míster es, pues, como por así decir, el hombre más completo, ¿no? Que tenga un pouco de todo. Non é só falar de beleza, non? Neste tipo de certames como podría ser fai uns anos. Efectivamente. Bueno, durante o certame, claro, convivides durante uns días, non? De forma puntual, moitos homes, e eu queria te preguntar por esa relación, por ese contacto co resto de candidatos, non? Se hai borrollo entre vos, se realmente se nota esa tensión de que isto, no fondo, non deixa de ser unha competición. Sí, a ver, hay compañeros que son más competitivos, pero bueno, yo lo resumiría en una frase, que es que llegamos allí 54 representantes de cada provincia y salimos como amigos. De hecho, ahora pues nos vamos a volver a juntar de nuevo en breves en Madrid, varios compañeros, para hacer algún trabajo juntos, etcétera, y la relación fue muy buena en todo momento, la verdad. Non acabaches, como dicía hai un intre, non acabaches traendo o título para casa, pero por pouco, porque quedaches entre os 10 primeiros, non? Sí, la verdad es que fue toda una sorpresa para una persona como yo que no tenía experiencia, pues hacer ahí un top 10 con compañeros con mucha experiencia, modelos que se dedicaban a la fotografía, etcétera, pues hombre, fue todo un orgullo. E fuches gañador dunha categoría, non? A de traxe regional, ni máis ni menos. Efectivamente. Contanos un poquinho como era ese traxe. Pues la verdad es que el traje era espectacular, de hecho yo estaba un poco preocupado porque la clasificación para meterme en el top era a través de una fotografía y el traje llevaba un chaleco que era increíble y la fotografía no se apreciaba mucho, y yo la verdad es que ahí yo me dije a mí mismo, si me ven bien el traje voy a estar entre los mejores porque el traje es increíble. Un traxe que, por certo, ten sabor arousán porque procede de Vilagarcía, se non me equivoco, non? Efectivamente. Mandar desde aquí un saludo a Jorge, que me ayudó a ponerme el traje, a enseñar a cómo se pone el traje, porque era complicado, y eso, agradecimientos por haber colaborado en esto, si no, pues igual no hubiese llegado ahí. Un traxe que che prestaron dende o Souto de Rubiáns de Vilagarcía. Efectivamente. Bueno, máis alá do certamen, máis alá de Míster España, ti faz moitas outras cousas, moitas delas vinculadas ao mundo do deporte. Ante todo, taekwondista, non? Sí, competí en taekwondo durante muchos años por el Club Mazesport de Pontevedra, en que fui pues campeón de España, subcampeón de Europa, estuve muchos años en la selección, y luego continué vinculado a las artes marciales, también competí en Muay Thai, donde fui campeón de España, y ahora estoy pues metido en el Jiu-Jitsu, y pues nada, ahí estamos. Estaba buscando, cando buscaba información sobre a túa trayectoria, precisamente o tema do Jiu-Jitsu. Contame un pouquiño tamén os espectadores de que vai todo iso. Pues es un arte marcial, por así decir, hermana del judo, que basa sobre todo en los derribos, en las proyecciones al suelo, y luego busca luxaciones y estrangulamientos, no hay ningún tipo de golpeo. Bueno, falamos tamén do tema da alimentación, porque para participar, evidentemente, en Míster España tamén é importante o tema da alimentación para manter o corpo en boa forma, pero ti ademais es vegano, non? Sí, no maior que podo, soy vegano, sí. E claro, porque normalmente cando se fala de modelos, tal, é unha dieta moi, digamos, estricta, ou con certas complexidades, non sei se é compatible neste caso o tema de ser vegano co... Sí, yo, bueno, tengo la gran suerte de mi padre, que es cocinero, me cocina él, me prepara él la comida, y bueno, realmente no es que deje de comer cosas, simplemente no como animales, huevos y leche, de lo demás, como de todo. O resto es saber, ¿no? Equilibrar as proteínas, hidratos e demais, Efectivamente. ¿no? Aparte, pues ahora estoy estudiando un máster de nutrición y me quiero especializar en el tema de nutrición vegana, y bueno, pues ahí aprendiendo cosillas, me hago yo mi dieta, repito, con la ayuda ahí de mi padre, que él me cocina todo y me prepara todo, y muy fácil e moi contento. O tema da alimentación, como estás dicindo ti, o tema da nutrición tamén é un aspecto que te interesa, pero tamén un segredo oculto teu é o tema da cociña, porque diste, axúdame o meu pai, claro, tes bo mestre porque ti tamén és un apaixonado do tema da cociña, ¿no? Me encanta la cocina, cuando tengo tiempo me gusta ahí meterme a cocinar y bueno, luego por supuesto comérmelo.
Bueno, que portas che abre agora, despois dese paso polo Míster España? Que portas se che abren agora? Que crees ti? Pues la verdad es que salió de ahí una buena oferta de una agencia de modelos de Madrid y para empezar a trabajar con ellos. Y pues nada, vamos ahí a probar suerte, que la verdad es que lo de la fotografía es algo que acabo de descubrir ahora y realmente me gusta, y pues vamos aí a probar suerte e aprovechar a experiencia. Pois desexamosche moita sorte tamén dende aquí, dende o Verán. José, moitísimas grazas por achegarte ata aquí, ata Sanxenxo. Nos agora quedamos coa derradeira actuación do noso convidado desta semana, Javier Relago, tamén un pontevedrés como Míster Pontevedra. Quedou precisamente con José Andrade brindando polo teu futuro. Salud. A veces la nostalgia me devuelve a esos lugares donde no hemos estado. Los recuerdo de tanto soñarlos. Ayer la arena roja del Sahel dibujó en mi alma Tenerife. Aún no sé por qué. Hoy me pierdo entre ríos de canela y altramuces. Mañana no sé, quizá deba hacerte una visita o ir en bicicleta, ir al cine a llorar o reír o morirnos de tanto, tanto amor. No sé cuándo te vas, ni si regresas o si tan solo vuelves, como esos pájaros que cruzan el cielo de Madrid, un día hacia Berlín y otro día hacia Lisboa. Aún no habremos estado, pero lo sigo soñando. Encuentro la manera de viajar a un continente muy lejano para olvidar. Olvido el callejero, las canciones y los cuentos mientras pienso en Ámsterdam. Hoy me pierdo entre ríos de canela y altramuces. Mañana no sé, quizá deba hacerte una visita o ir en bicicleta, ir al cine a llorar o reír o morirnos de tanto, tanto amor. No sé cuándo te vas, ni si regresas o si tan solo vuelves, como esos pájaros que cruzan el cielo de Madrid, un día hacia Berlín y otro día hacia Lisboa. Aún no habremos estado, pero lo sigo soñando. Te vas, ni si regresas o si tan solo vuelves, como esos pájaros que cruzan el cielo de Madrid, un día hacia Berlín y otro día hacia Lisboa. Aún no habremos estado, pero lo sigo soñando. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas.